Soutomaior é un concello con alma verde. Verde como os seus montes, como as augas do Verdugo, como a nosa ría. Verde como o compromiso dunha veciñanza que coida o que é seu. Hoxe nace Conscientes, un novo xeito de actuar sobre o noso espazo público, un proxecto que representa o orgullo polo noso entorno e a ilusión por un futuro mellor. Conscientes é moito máis ca un nome. É unha forma de traballar, de planificar e de mellorar o noso concello. A través deste proxecto agrupamos todos os servizos que coidan do espazo común. A limpeza, a recollida de residuos, o mantemento das zonas verdes, o acondicionamento das parroquias e a humanización das rúas de Arcade. Todo cun obxectivo claro: facer de Soutomaior un lugar máis agradable, máis ordenado e máis sostible. Este proxecto ten varios eixos fundamentais. O primeiro, o saneamento da ría e dos ríos. Unha actuación clave para protexer o noso medio natural e garantir a súa saúde para o futuro. O segundo, un novo modelo urbano baseado na humanización das rúas, na creación de espazos pensados para as persoas e aparcamentos de proximidade. E o terceiro, un novo servizo de recollida de lixo, máis eficiente, máis moderno e adaptado aos retos ambientais actuais. Tres piares que se complementan e construen o Soutomaior do futuro. Conscientes é tamén un xeito de ver o mundo, de entender que o progreso é posible se respectamos o noso entorno. Cada acción, cada mellora, cada proxecto forma parte dunha mesma visión, un concello máis consciente de si mesmo, máis humano e máis conectado coa súa xente. Porque Soutomaior é o que somos, pero tamén o que queremos ser. Un territorio que aposta polo benestar, pola natureza e polo cuidado do seu patrimonio. Conscientes, o proxecto que une presente e futuro. Coidamos o que temos e creamos o que soñamos. Un compromiso de todos e todas.